Os diferentes clubs deportivos da illa terán a oportunidade de amosar as actividades que levan a cabo na 15ª edición da Festa do Deporte do municipio, unha celebración que naceu para que todos os nenos e nenas da vila coñezan as diferentes opcións deportivas coas que conta a illa. Trátase de dedicar uns certos días a todas as actividades deportivas que se levan a cabo neste municipio. O seu nacemento pois era para promocionar cada un dos deportes dos que pertencen á Fundación Deportiva Municipal. Grazas a esta festa, os participantes proban os diferentes deportes e así escollen o que máis lle gusta. E un pouquichiño esa é a idea, que os nenos entre 3, que é cando empezan a practicar, e 12 anos, o que teñen é que probar todas as modalidades e despois a partir de aí sí que deberían escoller e adicarse a cada deporte. Na festa levaránse a cabo actividades de 10 deportes diferentes. O Céltiga organizará sesións de fútbol e o Club de Baloncesto dará a coñecer o seu deporte. Pero esta festa cobra maior importancia para os equipos de deportes minoritarios como o Club de Xadrez Dorna, o Club de Piragüismo, o Club de Dorna Sabela, o Club de Fútbol Gaélico, o Club de Patinaxe e o Club de Ximnasia Rítmica. Estamos intentando que, ademais de nenas, veñan nenos a practicar este deporte, a visibilizalos un pouquiño máis, porque parece que só é un deporte femenino, non o é. É un deporte para nenos e para nenas. Ademais, a Fundación de Deporte realizará actividades como unha andaina saudable e unha marcha ciclista con dous obxectivos engadidos: loitar contra o sedentarismo e amosar as paisaxes da illa. Un pouco para loitar contra o sedentarismo e aproveitar as paisaxes da illa, pois realizaremos unha andaina saudable. Todas as actividades son gratuitas, pero é necesario inscribirse previamente. O prazo estará aberto ata o día 20 e pode facerse tanto nos diferentes clubs como nas oficinas de turismo e da Fundación de Deportes.